Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información na radio e na televisión de Cerceda nesta xornada de mércores 19 do mes de marzo, festividade de San Xosé, por tanto, felicidades a todos xosés e xosefas, pero tamén felicidades aos pais, é o Día do Pai. Hoxe lles imos a falar da renovación e tamén das novas plazas da escola infantil. Recordamos que plazos hai. Tamén falaremos das xornadas que haberán mañán sobre a administración preto de ti. Falaremos da recollida de plástico agrícola, da presentación do libro de poemas de a poeta cercedense Isabel de la Iglesia e tamén, esta fin de semana, é o segundo trofeo de Salvamento e Socorrismo Concello de Cerceda. Falaremos da xornada de como planificar hoxe o relevo de mañán, unha xornada tamén da que nos deteremos nela, e o mércores día 26 hai unha charla sobre o dano cerebral. Falaremos tamén das queimas agrícolas, porque dende hoxe Medio Rural proíbe as queimas agrícolas, e falaremos de que en Crobas de novo zona tampón do tema da polilla da pataca. Hai a carreira solidaria aos 11 das vías, se vai a celebrar o sábado 3 de maio, se presentaba a pasada semana, e esta fin de semana é o Rally da Coruña, que terá un tramo en Cerceda. A ITV de Turismo se pode pasar en Cerceda a finais do mes que ven. En canto tempo, pois para mañán a alternancia de nubes e claros, e xa máis bien pola tarde haberá máis nubosidade con precipitacións. Como decíamos ao principio, a pasada semana abriu o plazo para renovar a plaza ou para as novas plazas na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda. E vai a estar aberto ata o 15 de abril, ata o 15 do mes que ven, está aberto o plazo de solicitude de renovación. E tamén para plazas novas na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda para o vindeiro curso 2025-2026. A documentación que se precisa e que se debe xuntar xunto co modelo de solicitude atoparano na sede electrónica do Concello de Cerceda, na web municipal www.cerceda.org, ou se queren presencialmente no rexistro do Concello, na planta baixa. Esta documentación logo debe ser presentada tamén a través de sede electrónica do Concello ou a través do rexistro xeral na planta baixa. Tamén poden facelo na terceira planta, nas oficinas de servicios sociais do Concello. No Concello, o horario para elo é de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres. Mañán xoves o Concello de Cerceda xunto co Ministerio de Política Territorial e a Federación Española de Municipios e Provincias organizan unha xornada dedicada a achegar a administración á veciñanza. Basicamente consiste en asesorarse sobre trámites e xestións máis habituais que a administración e tamén obter o certificado digital ou a clave permanente para que podan relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. Tanto o certificado digital como a clave permanente poderán conseguir xa directamente mañán, sin ter que achegarse a outros lugares. Será mañán xoves, día 20 de marzo, a partir das 11 da mañán, no viveiro de empresas no polígono industrial do Acevedo. Se queren participar ou acudir, poden anotarse previamente. É gratuito, pero teñen que anotarse previamente no teléfono 881 98 15 53. Dende o Departamento de Medio Ambiente nos avisan que haberá unha nova recollida de plástico agrícola, así que se vostede está pendente delo, tome nota. O próximo día mércores 9 de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola, mércores 9 de abril. Recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda, un servicio que pon a disposición o Concello para, en este caso, facilitar e aforrar aqueles instalacións agrícolas e gandeiras. O procedemento para solicitar a recollida é o seguinte: os interesados deben de chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 881 04 67 76 para solicitar o servicio, indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida, lembrando que o plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga que ten grúa, e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Falamos da presentación do libro de poemas de Isabel de la Iglesia. A poeta cercedense Isabel de la Iglesia presenta o seu poemario Poemas encerrados
pasado mañán, venres día 21 ás 8 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda, no Día da Poesía. Está aberto a todos ata completar o aforo. Rógase acudir sin fragancias por mor da sensibilidade química da autora. Isto será a presentación dos poemas encerrados de Isabel de la Iglesia o venres que ven, pasado mañán ás 8 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda, na primeira planta. Esta fin de semana se celebra o segundo trofeo de Salvamento e Socorrismo Concello de Cerceda. A piscina municipal de Cerceda acollerá este sábado dende as 10 da mañán en adiante e tamén pola tarde na piscina municipal o segundo trofeo de Salvamento e Socorrismo Concello de Cerceda. Un evento organizado polo Clube Natación Local en colaboración co Concello e ca Federación Galega desta disciplina. A xornada arrancará ás 10 da mañán coas competicións alevín, infantil e cadete e a partir das 4:30 dará comenzo a competición para a categoría absoluta. Isto será este próximo sábado, día 22, segundo trofeo de Salvamento e Socorrismo do Concello de Cerceda na piscina municipal pola mañán e pola tarde. Tamén falamos agora de unhas xornadas que haberá mañán, unha xornada de como planificar hoxe o relevo de mañán. A Asociación de Empresarias Rurais, que preside a cercedense Isolina Raña, organiza no Viveiro de Empresas de Cerceda o vindeiro mércores, o próximo mércores 26 de marzo, unhas xornadas denominadas Como planificar hoxe o relevo de mañán. Será pola tarde de 4 a 6. Como poden ver no título, se abordará este tema, o de relevo xeracional nas empresas do agro. Abordase o tema por profesionais, especialistas e analizaranse tamén casos reais, como preguntas e respostas. Para rematar a xornada haberá café. A asistencia é gratuita e se pide confirmación. Poden facelo a través do correo electrónico aser.empresarias@gmail.com. Será a próxima semana, mércores 26 de marzo pola tarde de 4 a 8, como planificar hoxe o relevo de mañá. E tamén ese mismo día, o mércores 26 pola mañán, haberá unha charla sobre o dano cerebral. O mércores 26 de marzo pola mañán, de 11:30 a 1, no Viveiro de Empresas do Acevedo terá lugar unha interesante charla sobre o dano cerebral adquirido. Se abordarán as causas, como poden ser ictos, traumatismos cranoencefálicos e tamén as secuelas ou recursos de atención. Esta xornada é gratuita, pero deben anotarse previamente. Poden facelo no teléfono 652 770 653. 652 770 653. Está organizado pola Asociación Dano Cerebral Galicia coa colaboración do Concello de Cerceda e da Xunta de Galicia. Cambiando de tema, Medio Rural proíbe dende hoxe as queimas agrícolas. Dende este mércores 19 de marzo queda prohibida en Galicia a queima de restos agrícolas e forestais por parte de particulares ata novo aviso. A medida implica que non se concederán novos permisos e os que xa están otorgados quedarán suspendidos a partir de hoxe. Esta prohibición non afecta ás queimas controladas que realiza o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, sempre que estén debidamente planificadas e conten cos medios de extinción necesarios. A decisión foi tomada tras evaluar a evolución da situación meteorolóxica e analizar os diferentes indicadores técnicos que influyen no risco de incendios. Tamén se tivo en conta o decreto que regula a prevención de incendios forestais e proíbe as queimas cando as condicións meteorolóxicas podan dificultar o seu control. A Consellería do Medio Rural solicitou a colaboración cidadana para extremar as precaucións e denunciar calquera actividade incendiaria delictiva. Ademais, lembrou que dende mañán xoves ata novo aviso non se permite tamén o uso do lume para ningunha actividade agrícola forestal realizada por particulares para alertar sobre incendios forestais. A ciudadanía dispón de un número de teléfono gratuito, o 085, o que se recomenda chamar en caso de detectar lume en zonas rurais. Mais temas, volvemos a insistir nelo, especialmente para a parroquia de Encrobas, que volveu a ser zona tampón no tema da polilla da pataca. Elo implica que a Xunta de Galicia decidiu que sexa Encrobas zona tampón. Elo implica que deben de seguir mantendo as medidas fitosanitarias, especialmente a de comunicar ao organismo autonómico, á Xunta,
as sembras realizadas. En calquera caso, teñen que facelo todas aquelas antes do 1 de abril, comunicalas antes do 1 de abril. Os que se fagan despois, evidentemente, comunicaránse despois. Unha resolución que afecta a parroquia de Encrobas e poden facer a comunicación a través da oficina rural ou a través da Xunta de Galicia, a través da súa sede electrónica. Recordámoslles que a pasada semana se presentaba a carreira solidaria Os 11 das Vías, que se vai a celebrar o sábado 3 de maio. O Concello de Cerceda presentou esta terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías, que este ano se celebra o sábado 3 de maio pola tarde. Xa é posible inscribirse a través da páxina web Carreiras Galegas. Está organizada polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlética Silva e co albergue da estación. Unha proba que combina zonas de trail e de asfalto nos seus 11 kilómetros. Tamén hai unha ruta de sendeirismo de 4 kilómetros e tamén probas para os máis pequenos. O prezo para participar na carreira de maiores será de 6 euros, mentres que na andaina haberá que pagar 1 euro. Esta recadación se vai íntegramente doado á Asociación Española contra o Cancro. Tamén se fixo entrega do cheque do recadado na carreira do ano pasado, que foron 798 euros conseguidos, como decimos, na proba do ano pasado. Esta fin de semana se celebra o Rally da Coruña, 2 xornadas, e ten unha delas incidencia en Cerceda, que, como ven sendo xa habitual, unha das etapas percorre o noso concello. Serán máis de 100 os pilotos que van a formar parte desta proba puntual para o Campeonato Galego de Asfalto. Se celebrará entre o día 21 e 22 de marzo, venres e sábado. O evento para este ano presenta 2 tramos inéditos, un en Oza Cesuras e outra en Cerceda. En canto do noso Concello de Cerceda, será o último tramo e seguramente o máis decisivo de toda a proba. Un percorrido, insistimos, inédito que arranca cerca de Xesteda, en concreto un tramo que arranca cerca da Picota en Xesteda, polo Carballal, pasa por Astande, Lodeiro e remata aproximadamente na C400 polo Pedregal. Ese será un novo tramo, terá o horario, a primeira pasada será o sábado ás 5:15 da tarde e a segunda pasada, ese mesmo día, ás 8:10 da tarde. Un tramo, o de Cerceda, que pode ser importante, exixente, porque consta de cambios de ritmo, zonas estreitas, sombrías e sucias. Así que emoción para este rally desta fin de semana. E a ITV de Turismos, se está pendente de pasar a ITV de seu vehículo, se pode pasar a finais do mes que ven en Cerceda. Estará a unidade móvil de ITV de Turismos, da empresa de supervisión e control nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Estará o día 30 de abril e tamén estará despois os días 3, 4, 5, 6 de maio. Xa rematando co tempo, mañán xoves quedaremos ca influencia dunha borrasca, a borrasca Martiño, que está situado ao oeste de Fisterra, moi preto do noso litoral. Así mañán agardamos ceos con alternancia de nubes e claros e chubascos máis frecuentes e intensos pola tarde-noite, máis ao sur oeste da comunidade. Decir que serán as temperaturas non terán cambios ou lixeiros descensos e os ventos van a seguir soprando fortes do sudeste con refachos de moi fortes no litoral atlántico. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.